Estes son os primeiros coches que esta mañá tiveron a sorte de estrear o novo vial que une a Rúa Progreso coa Rúa Sanxenxo. Trátase dunha nova rúa, aínda sen bautizar, que axudará a aliviar o alto volume de tráfico da zona, en especial nos meses de verán. Un vial que con outra, unha especie de Y que fai aquí, ten uns 350 metros de longitude e que vai a permitir a través dos vehículos conectar a Rúa Progreso coa Rúa Sanxenxo. Vai ser tamén un pouco unha salida de escape a veces cando hai atasco, porque van a salir pola parte de arriba por Miraflores, pola carretera de Diputación hasta pasar a Rúa Progreso. Os venos moi ben. A reforma desta zona supuxo a creación dunha zona verde de 1.800 metros cadrados. Tamén se habilitaron 60 prazas de estacionamento, algo que os conductores van a agradecer, tendo en conta que ata hai pouco esta era unha parcela que se usaba como parking disuasorio. Este vial vai a permitir que unha persona que ven aquí a facer unhas xestións, vai encontrar que eu aparcadoiro prácticamente no centro da vila de Sanxenxo. A parte desto, estamos facendo aparcamentos disuasorios por máis zonas. Saben que agora vamos a aperturar próximamente unha ali na circunvalación de Sanxenxo para entendernos onde estaba a antigua discoteca Pirámide, e tamén vai a ser un aparcadoiro, son 5.000 metros máis ou menos, deben de ser unhas 150 prazas de aparcadoiro tamén máis, non? A actuación foi feita seguindo a estética da Rúa Progreso, un desenvolvemento urbanístico privado que non supuxo gasto para o Concello, que agora, como vía aberto ao público, pasa a asumir o seu mantemento. Este é un ámbito de desenrolo privado, foi para través de un proxecto de compensación que se chama, un desenrolo privado que chamase o PEI 15, eles executaron as obras de urbanización, hoxe estamos aquí recibindo este ámbito que é o sistema viario. No futuro, aquí construiránse bloques de vivendas. Polo de agora, informan dende o Concello, xa hai unha licenza solicitada aínda sen conceder.